Ourense no Tempo é a sexta das exposicións que poñen en marcha a Xunta de Galicia e a Fundación para dar a coñecer as 7 grandes cidades de Galicia dende unha ampla perspectiva que abarca arquitectura, literatura, música, fondos sonoros, pinturas ou esculturas e que transporta quen as visita a outro marco temporal. O que se intenta mostrar aquí a partir de unhas 106 pezas, penso que son o sentido da cidade, o sea, a súa historia, pero tamén, digamos, todas as relacións sociais, toda a produción cultural que fai distintas outras 6 cidades de Galicia. Tuvemos que facer demasiada selección, como ti dis, porque todas nos parecen atractivas e todas narran unha parte dese Ourense que queremos narrar. Entón, as que están aquí creemos que son, digamos, as máis representativas e tamén as que tuvemos máis fácil acceso a elas. A mostra, que se pode visitar ata o 11 de maio, ofrece unha visión de pasado e presente para reflexionar sobre esa urbe que habitamos, nomeada neste caso de 3 formas: cidade narrada, cidade interface e cidade faladoiro. Non se trata de dun percorrido diacrónico da historia da cidade, senón de bloques temáticos que teñen que ver coa súa orixe, decir, os mitos, pero mitos non porque sea, digamos, lendas, senón os mitos o que cada idea ten da súa propia orixe, e aquí como non está nas burgas, están unhas augas que son quentes, unhas augas que son curativas, pero que ante todo son augas sagradas, porque nelas moraba un deus que se descubriu dende antigo, Rebe Navaraego, grazas aos traballos arqueolóxicos. Están tamén, digamos, outra parte que son as tramas, esa denominación de tramas, e como se fóramos avanzando no plano da cidade dende o seu nacemento. Primeiro a cidade romana, logo a cidade medieval, logo a cidade da idade moderna, logo moi importante, a cidade dende que Ourense é capital de provincia, e todo eso ben ilustrado con esas pezas seleccionadas. Algunhas das pezas que podemos atopar e que de seguro pervivirán na nosa memoria son unha alcantarilla de 1843, pertencente ao concello de Canedo antes da súa anexión a Ourense, pero tamén a guitarra de Josi, as voces de Blanco Amor, Otero Pedrallo ou Vicente Risco, e algunhas das súas obras, cadros dos artistiñas ou pezas e planos nos que se aprecia a evolución de Ourense dende a Idade de Ferro ata case os nosos días. Ourense é unha cidade de tertulias, de faladoiros, e iso crea un magma cultural que fixo unha explosión que chega ata hoxe. Quixémolo destacar, sobre todo, falaba antes de cando a cidade capital de provincia, con ela chegan novos servicios, novos equipamentos, e un esencial foi o instituto, o actual Otero Pedrallo, que era o antigo Instituto de Instrucción, e con el chegou xente moi válida. Era, digamos, un centro de formación de perfil casi universitario, e empezou, por exemplo, entre outros, Marcelo Macías, que xunto con Benito Fernández Alonso, Manuel Sueiro, Primitivo Díaz Sanjurjo, fixeron a primeira comisión de monumentos e foron, ademais, mestres, pois imaginamos de xente como Cuevillas, como Otero Pedrallo, como Vicente Risco, que continuaron a súa obra, e eles tamén reactivan esa cidade cultural creando pois varias facetas. Por un lado, os seus seguidores como Xocas, entre outros, non vou citar a todos agora, pero os artistiñas que naceron da mãos deles. Non é unha exposición monotemática porque tampouco nace con esa idea. O que si se levarán é unha noción de como foi Ourense e unha reflexión de como queremos que sexa.